Un estudio da Fundación Son de Seu revelaba hai 10 anos o enorme crecemento do ensino da música tradicional en Galicia. 8 de cada 10 concellos desenvolveron en 2006 actividades docentes relacionadas coa música popular. En esas actividades participaron máis de 40.000 alumnos. Os datos son elocuentes. Foi a idade dourada da música folk tradicional en Galicia. Do toque pechado a gaita speed. Dos seráns os conservatorios. Dos artesáns os luthiers. Do campo da festa o Festival del Orién. Nunca a gaita galega foi tan internacional. I got Passacorredores de Manel from an album by Pablo Quintana. Ortego Andante was the name of the record. I realised then that it's actually 2 pieces. It's the Passacorredores, and he combined it with another tune which he collected. Apparently, he collected it in North Portugal, and I've been playing it ever since. And we now play it with the band here, and I played it in Bangladesh. And played it with. When I was in Bangladesh, I was invited over to play with some musicians in Dhaka in Bangladesh a few years ago. We shared our music. I played some of their traditional Bengali music, but they wanted to play some Celtic music. So I had a gaita with me, and I played the Passacorredores de Manel, and I think that's when Pablo Quintana saw it. En 1972 morre Abelino Cachafeiro, o gaiteiro de Soutelo. 1976 Fuxan os ventos, o primeiro disco do grupo lugués, convértese nun éxito de vendas. 1980 o veterano gaiteiro Ricardo Portela saca o seu primeiro disco en solitario, Festa en Viascón. A dignidade do gaiteiro nunca foi tan enfatizada como na época en que Ricardo Portela, o gaiteiro de Viascón, exercía o seu magisterio no sur de Galicia. Era defensor, pero ademais nato, públicamente era defensor nato do gaiteiro, non? A dignidade, non? Porque era un home moita facilidade de palabra, era moi, aunque era jordete, era moi elegante, tocando e tal, era un gran defensor, non? Entón o contrataban e ele iba á festa. O primeiro que dicía e avisaba: eu xa vos aviso, o meu nome no cartel que fagáis o quero do mesmo tamaño que as letras das orquestas. Dicía ele, ríanse, me digo, bueno, eu vos lo digo, eu se chego ali e non é igual do meu tamaño, dou unha volta, eu fixo 3 ou 4 ocasións. Nosotros aspiramos, en primeiro lugar, á dignificación da gaita e do gaiteiro, que o gaiteiro deixe de ser ese señor, o coitadinho, que lle pone unha gaita, e se cuidan que leve un aparato aí de meter ruido, porque ignoran o que é a gaita, o significado da gaita, o que significa para Galicia, a expresividade que ten, a expresión musical da alma galega con moitos séculos de tradición. Ricardo Portela fixo de ponte entre a tradición e unha nova xeración de gaiteiros. Esa xeración que naceu nos anos 90, onde están nomes como Budiño, como Anxo Pintos. Evidentemente, é a xeración que continúa aquel camiño no que arrancou no seu momento Milladoiro e Emilio Cao. Lóxicamente tamén con outros mimbres en un ámbito moi distinto e moi diferente. El falaba moito da dignificación do instrumento, non? E sempre loitaba e nos ensinaba aos máis jóvenes que debíamos coller ese testigo, ¿no? de profesionalizarnos e estudiar moito e bueno, eso foi unha das vivencias que tuvemos con él e logo co paso dos anos tuvemos máis contactos en Vigo, na Universidade Popular. El viña moito para ali, eu tocaba na escola de gaitas que ali había, dirixida por Antón Corral. Teño aínda o recordo do sonido da súa gaita, de estar paseando e tocando entre as pedras do patio que temos aquí. E teño grabado todavía ese instante, as notas, o sonido, o timbre do punteio, ¿no?
tiña ese tipo de mans, ¿no? Mans curtidas e de traballar duro, e era unha das cousas que nos preguntábamos, como poderá tocar ese tipo de cosas chourizas que ten aí, ¿no? nas mans. Ricardo Portela era defensor a ultranza do toque pechado, ese xeito de tocar propio de épocas antigas nas que a gaita galega era un instrumento solista. Portela dedicábase a enseñar e notouse moito a súa falta na zona de Pontevedra, porque todos que pasaban por el aprendían tocando pechado. Ricardo Portela é un home tranquilo, afable, encantador, pero tamén é un home en algunha medida visceral. Imos a comprobalo neste documento onde realmente con vehemencia aposta e insiste neso que se chama o toque pechado. Un amigo galés me fixo pregunta, oye, como é o pechado e o pechado de Portela? Entón eu chameino a Ricardo e dixe, Ricardo, teño este tema, hombre, a ver como facemos, podes escribirme e tal. E na cinta esta que me remitiu, pues me dixo, amigo Xan, como era el de enormemente xeneroso, simpático, dixe, máis que escribirte e tal, voute ir dicindo, hombre, como fago eu. Isto tú xa te das conta perfectamente como é. Entendiche? Primeiramente, para facer a primeira nota, tapo todos e solto detrás. E depois, para facer a seguinte, tapo o de atrás e descubro o índice e o anular, ou xa que tapo do medio e tapo os tres da man dereita e sale esta nota. Ricardo Portela era unha figura que estaba posta aí, non? É dicir, Milladoiro sacou nos escenarios, fixoselle moita promoción, merecida, cuidado, eu non lle quito ningún mérito, pero eu descubrín que había xente tan boa ou mellor que Ricardo Portela en outros lugares, a min chamábame moito a atención todos estes gaiteiros descoñecidísimos do rural, que non tiñan acceso a nada, e que, sin embargo, eles cumplían a súa función, que era de tocar nas festas, que era de, bueno, pues, de facer bailar a xente, lugares onde todavía vías bailar a xente maior dun xeito espontáneo, porque iso parecía unha cousa xa antigua, non? Isto é de tempo, está escrito, ou se acorda o meu avó, pero eu vin esas, como facían as filas, como bailaban, bueno, unha cousa espectacular e que eu creo que a día de hoxe ainda somos capaces de poder ver todavía, polo que che comentaba antes, non? Porque é unha cousa que se foi transmitindo e que queda viva. Por desgracia, moitos desos gaiteiros foron morrendo e creo que hubo xente que supo sacar cousas interesantes, non, de toda esta xente, pero tamén hubo moitas xeneracións que despreciaban eso, non? E que entendían a gaita pues, como algo... E eu creo que a gaita, independentemente de que é un instrumento que debe evolucionar e que debe convertirse en algo máis que un instrumento rural, ten que tamén ter en conta de onde ven e ten que basarse un pouco nas raíces para que teña sentido. Nas montañas da fronteira con Asturias, no concello da Pontenova, vive un deses excelentes gaiteiros recuperados para a historia da música tradicional. Nesta zona onde estamos agora, que é a zona fronteiriza entre Asturias e Galicia, houbo nos anos 50 e de aí para atrás houbo unha afición enorme a tocar a gaita. Prácticamente en cada lugar había un gaiteiro ou dous. Desiderio é se cadra un dos derradeiros gaiteiros vivos tradicionais que conservan a riqueza da técnica e do repertorio. Tiña moita afición á gaita porque oí tocar a meu padre, que é gaiteiro, e entonces fun copiando del. Despois quizás saquei así. Meu padre non tocaba vicioso nada, era un hombre que tocaba, marcaba moi bien, marcaba para bailar moi bien, e xa digo, midía moi bien. El tiña os seus adornos, pero tamén nos tiña no seu sitio, non
non excedía tampouco, porque moitas veces a notas excedes tampouco, en adorno tampouco, se non se fai no seu momento tampouco non é bonito. Ele enseñoume a empalletar as gaitas, a facer as palletas, os pallós, e enseñoume a afinalas, e collín del, pois, piezas que non son conocidas. Fomos tocando por uns sitios e por outros, e cando había unha festa e nos chamaban, pois íbamos. Despois, claro, había que buscar a vida por algún sitio. Entonces o primeiro que marchei fun eu. Marchei para Madrid. De Madrid funme para Asturias. Funme para Asturias, para Gijón. E tuve en Gijón, despois en Gijón caseime, e despois fun para a Cuenca Minera, e ali collín un bar e tuve ali 7 anos. Un día vin por aquí de vacacións e tuve aí na casa onde nacín, e encontramos a gaita ali nun baúl buscando, limpiando e facendo cousas ali. Encontrei a gaita que estaba deteriorada e faltabanlle cousas e tal. Entonces volvín a collela e levala ao que me fixera, onde fóramos facela, a Manuel María, Corredoira. E empecé a recuperar outra vez a gaita. Ensaiaba ali no piso, ali estaba moi ben, ensaiaba, non molestaba a naide, e tocaba ali hasta que, bueno, ali fixen algunha pieza que me saliu así da cabeza. Compuxen aí algunha muiñeira e unha jota ou dúas, así, de casualidade, non? Despois entrei a traballar na empresa esta de Ensidesa, e, bueno, retireime por reestruturación de personal con 58 anos. E agora viñemos por aquí e fixemos aquí esta casa, e aquí estamos. Xuntámonos de vez en cuando con eses colegas, facemos unha comida entre uns cuantos, e despois tocamos e pasámoslo ben. É un hobby que tenemos, e chámannos para moitos sitios. Nosotros non cobramos nada, nosotros non nos dedicamos a eso porque a nosotros non nos fai falta eso para vivir. O diñeiro non lle sobra a naide, por supuesto que non, pero nosotros non vamos por cobrar nada. A Desiderio Sampaio Rico chegoulle tarde o tributo, chegoulle un pouquiño lonxe a homenaxe, pero nunca é tarde se realmente as cousas se fan ben. De aí a importancia deste disco libro recoñecemento que en algunha medida testemunha e homenaxe. O CD é unha auténtica delicatessen que además inclúe temas que Desiderio de Vilarmide aprendeu desos gaiteiros da montaña próxima e achegándose a Asturias. Pablo Quintana foi pioneiro desa actividade tan estendida nos anos 80 e 90 de viaxar polas aldeas a percura de pezas tradicionais, o que hoxe chamamos ir de recolleita. Dado o retroceso económico que sufriu Galicia no que foi a chegada da industrialización, permitiu a modos de vida que fixeron posible que a nosa música tradicional chegue e ti podas no 2015 facer música de recolleita. Onde se pode facer iso en Europa? Aquí e en algunha rexión dos países do leste. Non hai máis lugares no que se pode facer isto. A miña teoría é que na montaña de China tocan muiñeiras. Na África, na aldea máis recóndita, tocan muiñeiras. Na Amazonía, o que escoita son muiñeiras. Témonos que dar conta que a nosa música, a sistémica, a transmitida oral e visualmente vai todo a 3, é un 6x8 e 3x4, e o noso fluxo sanguíneo vai a ese ritmo. Nosotros temos o fluxo sanguíneo e se botamos a correr, pois é unha muiñeira, un tiquiti-taquiti, tiquiti-taquiti. Unha vez a Doroté Xugar, pregunteille se non lle parecía que os galegos, especialmente as galegas, tiñan dotes artísticas de musicodanza especiais, non? O sea, que estaban a frol de pel. E díxome que non tiña datos, non? Obviamente, porque la traballase con datos.
ti, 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 ti. Isto é unha ribeirana. Desto Dorote e eu estamos de acordo. Ti, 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 ti. Isto é unha ribeirana. E unha ribeirana fai ta, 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 ta. E o golpe de unha soa nota. Entón, máis simple e menos esplendor que isto non existe. Pero que acontece? Si nós non sabemos cando se creara unha ribeirana. Isto é milenario. Entón, a mínima partícula do que se puido facer na primeira intención de facer ritmo e de cantar, ribeiranas. Estamos nun momento en que a música galega non é que se plantexe únicamente a internacionalización, sair fora, senón que o que plantexa é a comunión, a conexión con outras músicas aparentemente moi distantes xeográficamente. Cando un escoita un tema como este, por exemplo, facémonos a idea de que Tracia en Turquía pode estar aí a poucos metros de distancia da mismísima Ourense. Todo o mundo queda alucinado como pode coincidir algo desta maneira. Pode ser casualidade que é a mesma entoación, a mesma altura e é o mesmo tipo de canto, é un canto de seitura. Hai unha rede que nos xunta sobre toda a Europa e máis alá esta conciencia dela. Estas cousas hai e hai moitísimas destas paralelas co Balcán. O traballo de referencia para calquera persoa que se dedique á música popular, música tradicional, a musicoloxía, vai ser o traballo de Dorothea Schubart, coa axuda filolóxica de Antón Santamarina, que é un traballo enorme, non? Temos que pensar que se dedicaron a recorrer máis de 88 concellos galegos e recolleron máis de 1500 rexistros de música. E, ademais, eses rexistros están editados fonográficamente, é dicir, que é unha fonte de información inmensa, pois a ter en conta sempre que se traballe coa música popular, música tradicional. O Cancioneiro Popular Galego é unha obra monumental, recollida en 7 volumes con centos de letras e partituras e 248 CDs con arquivos sonoros. O esforzo de Dorothea Schubart supúxolle 6 anos de traballo ao longo de 38 zonas xeográficas de Galicia. Estábamos metidos a dar clases de reciclaxe de mestre porque acababa de poñerse o galego na escola e nunha daquelas clases apareceu unha rapaza, daquela era unha rapaza, non? Quería tamén aprender un pouco de galego porque viña de lado do Cebreiro, do Cervantes e todo por ali, cando era recollendo ali chegara xa de outras rexións de España, por exemplo, tivera na Serra de Gata e tal, e topou aquí un tesouro de cantigas populares e tal, e empezou a entusiasmarse por ela. E a través de Filgueira, a Fundación Barría de la Maza, deu-lhe unha axuda non moi xenerosa, pero ela era unha muller moi espartana, vivía con pouco, de feito, era unha axuda de unhas 20.000 pesetas ao mes, 20.000 pesetas ao mes era moi pouco. É un encanto ir aos campos. O malo é que o campo pode durar unha tarde, unha noite, e o traballo despois é infinito. Necesitas, por unha hora de grabación, 8 a 10 horas de digitalizar e de facer un índice deso. Tú transcribes o texto, transcribes as melodías, volves os textos. Hai cousas que non se oyen ben, preguntas a outro, etc. As melodías, algunhas son moi difíciles de transcribir e reconozco que hai erros.
A primeira imaxe da musicóloga suiza cando chegou a Galicia foi a construción da autopista do Atlántico, un detalle que relacionou cun proceso de urbanización acelerada que ven sendo un dos maiores obstáculos para o oficio de indagar na música tradicional. Aniquilaron en parte todo rastro de vida humana. O tipo de traballos comunitarios, como eran as segas, como eran as mallas, con moitos outros, non? Desapareceron, por lo tanto desapareceu o ambiente natural en que se celebraban certas cousas, non? Desapareceron. Entón, a transmisión rompeuse. Esa falta de autoestima hacia o propio que tanto se relaciona con algúns comportamentos dos galegos foi tamén unha das maiores dificultades da investigadora suiza no seu traballo de campo. No Balcano, por exemplo, había máis conciencia porque sabían que isto era deles. E o galego eu non canto ben e tal, non? Pero eles sí que saben que cantan ben e son orgullosos. Dorothée Schubart continúa vinculada a Galicia e, sobre todo, os seus antigos informantes. Outro día eu escribí na vida dunha señora moi maior, casi 90 horas, e esta muller pasou por tantas humildades e baixadas e non sei que, e agora está aí a vida dela. A miña vida é interesante, dime hoxe, non? E cambiou totalmente, non? E iso tamén un pueblo. Si teñen eso na man e saben esta nosa tradición, por moito que xa non se fai desta maneira, pero saben, nós temos este toso. E isto é algo de identificación. Isto é un aspecto bastante importante e que non ten que ver con nacionalismo. É que eu teño algo e que eso son eu e somos nós. As teses desta investigadora son magníficamente recibidas, atopan unha acollida moi cálida na escena folk do momento. Todo isto coincide cun momento en que xente como Xacarandaina ou incluso algúns anos despois o Fiadeiro levan a cabo ese recoller constantemente todas estas músicas. Mercedes, canto tempo buscando bailes, petas, cantigas polas vilas de Galicia? Canto tempo levo? Sí. Pois así, indo todos os domingos e así intensamente, pois haberá 5 anos. O que quería era facer moitas recollidas para ter moito repertorio, porque aquí houve varias cuestións. Pola miña banda había unha cuestión de querer saber, igual que a lingua, empecé a falar os 13 anos, eu non son galego falante. É paralelo casi falar en galego como recoller nas aldeas, non? Por unha banda estaba o querer saber quen era, quitarme esa frustración ten riba, non? E mergullarme na miña propia cultura, no que tiña carón, no aire que respiraba, nos balados que vía e na xente que falaba. E por outra banda había unha cuestión económica, que eso creo que foi común a maioría da xente que recollíamos polas aldeas. A ver, explícanos como verdadeiramente o folclore galego, porque escoitándote a ti, pois a música que ti faz é forte, ruda, parece ben, pois, case africano, non? Eu se digo como definiría eu. Para min é moi variada, moi rica e arcaica. E entonces, claro, ti escoitas un grupo africano e ten unha esencia especial. Aunque este é misturado con bacalao, co que seña, lle ves algo especial, non? E o noso ten esa raíz tamén especial, claro. Nunca me gustou a gaita. E máis, aborrecía, en certo modo, ata que vin un gaiteiro dunha aldea. Entón, vin un gaiteiro dunha aldea e o señor José de Paradela, non é o gaiteiro coñecido de Paradela, da aldea de Paradela de Teixeiro, que tocaba dun xeito totalmente libre, un semipechado e con unha emoción que a min me puxo os pelos crespos. E tiña que ver con esta cousa de liberdade. Parecía que me falaba. Entón aí foi tende e empecé a tocar a gaita.
Baixo o meu criterio, o instrumento rei de Galicia é a pandeireta e as mulleres cantando dúas notas. E a gaita, para min, é unha maravilla, pero nese senso, no senso de improvisación e de relación directa co baile. 1977. Emilio Cao edita o seu primeiro disco, Fonte do Araño, iniciando o celtismo musical en Galicia. 1978. Celébrase con fortes chuvias a primeira edición do Festival Intercéltico de Ortigueira. 1979. Os gaiteiros de Faíscas do Xiabre xúntanse a Romaní e Seoane e editan un disco titulado Milladoiro. Eran contados os artistas da área céltica internacional que sentían curiosidade ou interés pola música galega. Claro está que sempre hai excepcións. Por exemplo, este escocés que no ano 1983 en Ourense, en Galicia, sí que se interesou por todas estas músicas. Por aquel momento, pois era un desos hippies que lle chamaban pola época, e logo acabaría sendo nesa mesma década dos anos 80 pois integrante desos famosos The Waterboys. Kendal's a beautiful little town. It, in the northwest of England is a beautiful market town. It is a square in the middle of the town, an old part. So it's a good place for music, it's a beautiful place to live, and it's a lovely countryside. The Lake District is beautiful. People come from all over the world to visit the Lake District because it's a very inspiring countryside. It has high mountains, lots of water. Sounds a bit like Galicia, doesn't it? You don't need to know what a gaita is. You can see that it's a bagpipe. You don't need to know that the music is Galician. It just sounds fantastic, and it works. The melodies are so strong. The percussion parts are so good. People really liked it. The music speaks for itself. And I loved the sound of the gaita. I loved the fact that you could play it with open fingering, with an open system, and that you could use vibrato, and that you could cross finger to get the minor keys. It seemed like a really versatile pipe. Well, when I first came to Galicia, I could see that there was parallels between Galicia and Scotland, in the sense that Scotland has a very distinct cultural identity to that of the rest of the UK. Galicia similarly seemed to have its own cultural identity. Both countries identify with the Celtic, and I was trying to understand what the Celtic meant for myself, because I'm interested in the Celtic music and Celtic art. It surprised me that I discovered for myself. I discovered a place which had a Celtic identity that I hadn't known about before I set off on my travels in Europe. It sounded to me something that I recognised, but I had never heard it before, obviously, but I could recognise something in the spirit of the music, and it was calling me to the northwest. In the music I could hear similarities to Scottish and Irish music, and of course to Breton music, because I was already aware of the music from Brittany. Back in the early 80s, there seemed to be a lot of cultural exchange going on. The fact I was from Scotland, people were really interested in the fact I was a musician from Scotland, and I was interested in their music, so there was a lot of scope to go, hey, I like your music, and I like your music. Show me a tune, teach me a song. Yeah, so a lot of that happened. So I could see people were looking for alternatives. The older ways were definitely being lost. The older ways of playing music, local identity of culture. I think there's a possibility that the globalization of culture can water down local indigenous culture. The people I was meeting in Galicia were doing it on the street. They were taking the music and they were learning it from the pioneers, from people like Pablo Quintana, Emilio Cao, who had made some great records.
Co novo curso de 1974 inicia a súa actividade o Obradoiro de Instrumentos Populares de Vigo, dirixido polo gaiteiro e artesán Antón Corral. Ese centro de ensino sería unha das claves para o novo rexurdimento desa ave fénix chamada gaita galega. Se foi forxando pouco a pouco un tándem entre músicos e artesáns, moitos saídos aquí ademais, que foi quen levou a cabo a gran revolución da mellora dos punteiros, da mellora da afinación e da fiabilidade das gaitas e tamén de levar o instrumento a case a límites técnicos, non? Ali coincidimos Anxo Pintos, Budiño, Carlos Núñez, Hipólito Cabezas, Marcos Campos, Anxo Lorenzo. Ora cos anos é cando te das conta, naquele momento éramos rapaces de 15, 17, 18, 19 anos, pero naquel momento foi un boom que foi algo verdadeiramente espectacular. Acórdome daqueles ensaios que aquilo era... Ora cos anos é cando realmente lle das o valor e a importancia daquilo, non? Antón non inventou, pero Antón foi o primeiro que consigue reunir as 7 gaitas, o septimino de gaitas, as 7 gaitas en diferentes tonalidades e conseguir que tocasen todas xuntas, con pezas elaboradas especificamente para poder facelo, pero iso foi unha sensación de repente, imagínate, tan novo e poder ver todos esos experimentos e tan emocionantes, de poder ver as 7 gaitas tocando xuntas e logo compartir coas zanfonas, coas arpas, coas requintas, con toda a percusión tradicional que se estaba a xente volcando en retomala e volver facela. Notabas como certa inquietude na anterior xeración de si nós que éramos os gaiteiros que viñamos a continuación e que empezamos a ter contacto con gaiteiros de fora e con técnicas foráneas como, non sei, aquí viñeron a dar cursos en concreto a Obradoiro de construcción de gaitas e zanfonas, xente como Patrick Molar, Jean-Luc Lemoine, e nos fomos recollendo un pouco parte desa técnica. E tamén fixemos un intento de sistematizar todos os recursos técnicos da nosa gaita, da nosa tradición e dos grandes cuartetos de gaitas, para que ao final se puderan poñer ao servicio da pedagogía, do ensino. E o que se trataba é de poder seguir construindo a partir desa tradición, non? Se incorporan algúns elementos técnicos foráneos, pero sobre todo se levan ao rexistro folk. É dicir, hai que considerar que unha cousa é o que é a música tradicional, o oído da música tradicional, e outra é o folk. No folk non se fai etnografía, non se fai unha mera recreación, non somos os intermediarios entre os depositarios da bagaxe anterior e se trata de transmitila tal cual. É outra cousa, é un xénero que permite crear a parte de recrear. Antón Corral, Paulino Pérez, Xosé Seivane e Basilio Carril foron os 4 artesáns máis recoñecidos por esa nova xeración de gaiteiros que eran moi exixentes coa mellora dos instrumentos tradicionais. Eu empecé sen autodidacta porque, lamentablemente, os 2 ou 3 que habían, por decirlo, non transmitían para nada o oficio, non? Bueno, aquela época era así, os oficios artesanales, en Cuesta como faqueiros, os pais, os abuelos, non lles aprendían aos fillos porque decían que non lles vían un futuro, non había apoio ningún, e bueno, a mellor igual tiñan razón, non? Por referencia había Paulino Pérez e había Basilio Carril en Santiago, para min, o mellor dos seus tempos, pero foron 2 persoas que non transmitiron, non quixeron transmitir os demais o que facían para nada en absoluto. Cada vez que necesitabas unha palleta, o bebé iba xunto dela ali, claro, non? Eu collías a palleta, dabas a espalda e raspaba a súa maneira, pero non quería que o viras, non? E o de Santiago, por exemplo,
Claro, eu estuve en 4 anos en Santiago e claro, tuve moito contacto, porque ali tuve un grupiño de gaitas ali no Concello de Santiago e falaba moito con el, pero tamén era como a de Lugo, non? Porque además con eles nunca os vías traballar, jamás. Os artistas atopan na figura e na personalidade de Corral pois alguén moi receptivo, alguén moi comprensivo. Entón, como sucede neses momentos en que confluen forzas que sumando aunan esforzos, pois a capacidade de comprensión deste home, unido a ese talento, a esa necesidade de explotar musicalmente, pois a verdade é que dá como resultado pois un caldo de cultivo ideal. Compuxemos eventos, empezaron a tocar cas primeiras zanfonas que nós facíamos ali, e Milladoiro. E claro, xa como faíscas de Xavi anteriormente, xa houbera un contacto, xa me pediron material, e iso axudoume moitísimo, indolamente, a mellorar cada vez máis, porque eles exigían, non? E che dicían defectos que uno, o mellor non era capaz de... O sea, e aprendes hoxe, ainda se aprende hoxe, porque claro, hoxe hai moito profesional na gaita, profesional, bueno, deixemos a palabra profesional, hai moi bons gaiteiros e gaiteiras, que claro, hoxe exigen que queren un material bon para eles facer o que queren facer, claro. Fun buscando algo propio, especialmente o timbre e a afinación, eso foi o que a mí me trouxo de cabeza e me trai, non? Foi a base, pois, eso, de facer moitísimas probas, probar e cosas esos. Aparte, a riqueza que hoxe temos, que son as tonalidades. As antiguas eran coñecidas non por notas musicales, sino que era moi curioso, non? Porque se chamaban grileira redonda e tumbal. A grileira era de re, a redonda de do, que é o término medio, e a tumbal si bemol la, pero claro, 3. Hoxe temos 14. Claro, iso enriqueceuse, mellorou, hoxe hai desde fa grave, incluso hasta aí re, me parece, fa grave hasta fa agudo, non? Todo cromático, digamos, escala cromática, non? O método Corral é paciencia, dedicación e ser moi minucioso. É dicir, Corral é a persona máis minuciosa, máis, se queres, quisquillosa, non? É dicir, un tío que sempre ten que buscar a perfección, non? Hai algo que si fixo moi ben e foi deixar interactuar a todos os alumnos, non impoñía unha forma de tocar estricta nin unha disciplina tan estricta mellor como outros mestres, senón foi moi inteligente e nos deixou interactuar e ver que entre nós descubriramos cousas, pero ele era un pouco ese mestre que nos ensinaba como afinar as gaitas, como se construían. Sin o taller de gaitas e zanfonas, Carlos Núñez probablemente non tería sido o músico que coñecemos hoxe. Supoño que Budiño tampouco, e no meu caso é absolutamente decisivo. No 1971 a gaita galega pasa a ser por primeira vez na historia unha asignatura no Conservatorio de Vigo, da man de don Enrique Otero, o gaiteiro do Fragoso. Enrique Otero empeza nos anos 70 no conservatorio, non recordo ahora mesmo se nos anos 74, 75, pero ele empeza no conservatorio cunha experiencia piloto. Despois consiguen que o Ministerio de Educación e Ciencia lle oficialicen 3 cursos de gaita, e aí empeza un pouco a oficialidade da gaita como instrumento. Entón, se marca unha época importante, a gaita se empeza no marco do conservatorio, empeza a haber músicos que se preocupan por as cuestións das partituras, de mellorar as partituras, de podese facer, empezase a ver piano e gaita, combinacións de gaita con outros instrumentos, e bueno, aí empeza unha dinámica nova na que a gaita realmente, pois, aparte de facer o que estaba facendo, que eso nunca se vai a perder, pois sí que empeza a invadir, digamos, outros terreos menos tradicionais hasta ese momento. Enrique ten casi 300 obras compostas para a gaita, ten un patrimonio de creación impresionante, e claro, deixa unha pegada impresionante tanto pola súa docencia, pola súa escola, pola súa xeito de entender a docencia da gaita,
e despois tamén pola cantidade de obras que fai que están todavía por espallar. Nun pequeno e destartalado taller de Ponteareas venden gaitas de xeito moi barato, moi económico. Entón, moita xente do sur de Galicia, gracias precisamente a este taller, pois ali foi onde puideron mercar a súa primeira gaita sin arruinarse, claro. E isto, pois, o taller xa que leva máis de prácticamente 100 anos, ou máis de 100 anos, digamos, que xa era de meu bisavó. Despois de meu bisavó continuou o meu avó tamén, despois meu pai, e estamos os dous agora, meu pai e eu estarem aquí hasta que meu fillo queira continuar, si lle gusta e siga a tradición. Prácticamente eran todos familiares, porque aquí eran 2 hermanos, depois había primos tamén, entre eles, entre fillos e familias e tal, pois foronse dividindo pola comarca sempre, non? En Ponteareas, aquí arriba en Xinzo e arriba en Nando, pero prácticamente era todo da mesma familia. Podías ir o de abaixo ou os do monte. Os do monte tiñan, bueno, pues mellor fama e non sei ali onde íamos a facer os nosos punteiros en Dobrilante. E bueno, daquela íbamos apañando, rompíamos moitas palletas con aqueles foles de goma que había que andar vaciando cada media hora porque se encharcaban enseguida. Eu acórdome de ser un cativo, pois me parece que tiña 12 anos, unha cousa así, e de ir a casa dun deles onde tiña o taller, e aquilo era unha casa por debaixo da carretera e por encima pasaba un regato de agua e facía mover unha polea. Entón dentro do taller tiña un cordel enorme que era unha cinta, que aquilo era que facía mover o cabezal do torno, non? Dios, isto é tecnología punta, non? Igual che arreglaban unha máquina de solfatar, como che arreglaban un clarinete, como che facían unha gaita, como che a mellor arreglaban o coche ou che cortaban o pelo. Ponteareas foi un referente importante no mundo da gaita. Fabricaron especialmente gaitas para a emigración. Casi todos os emigrantes, bueno, os aficionados, compraban unha gaita en Ponteareas. E é curioso porque, dado a industrialización da gaita, que non facían tantas, engadiron o fol de goma, que foi en detrimento do fol de cabrito. Pero foi importante porque puderon masificar a gaita. Eles buscaban un xeito económico rápido, pero claro, as gaitas de represas e sobre todo aqueles tempos, bueno, no sur era o que había tamén, a verdade sea dita, pero bueno, era a clásica gaita bueno, casi turística, non? Corte Inglés, como lle chaman, colleron ese sobrenome, a gaita do Corte Inglés, non? De todos os xeitos, nas súas orixes, os marrecos foron uns excelentes artesáns e gaiteiros. Hoxe os vemos, non? É dicir, pasados os anos, miras gaitas feitas, pois iso, nos anos 30, anos 20, dices ti, é increíble que esta xente fixera estas cousas xa daquela, non? É dicir, incluso mellores que moitos artesáns dos que hai hoxe en día por aí. Os represas foron digamos, continuadores deses artesanos de Pontevedra, especialmente da estrada do Río Bo, que xa no século XVII ganaron un premio na Exposición Universal de Artesanía. Das orixes, daqueles pioneiros que arrancaron a saga da familia de Presas, pois prácticamente non se conserva nada. Quedan 2 fotos en moi mal estado e media dúcia de cancións que eu creo que incluso están en peor estado que as propias fotos, pero sirve para facernos unha idea de como eran as orixes deste clan con moitas ganas de facer cousas. Cando conseguín esa grabación de facer xa, non sei, igual 15, 17 anos, unha cosa así, estaba Carlos Núñez e estábamos, e dixe, mira, vamos a escutar isto que teño aquí e tal. E empezou a escuitalo e o tío non daba crédito, decir,
Sí, este home é un virtuoso de principios de século. Esta é unha grabación das poucas que hai, ou casi única, con algo que se sale fora da típica muñeira, típico jota, o típico... No, eran unos temas realmente increíbles. Algo verdaderamente, se te digo, algo fantástico. Quedamos así, dixen, Dios mío, tono menor, requinteo, pasa a segunda octava, mi bemol agudo, non sei que... Dices, tío, isto é algo espectacular, non? Non cabe duda que os represas, e en concreto, pois, que echaban os marrecos, pois, foron os artistas, esa xente, sí. É curioso, e nos chama a atención hoxe en día como esta media dúcia de pezas sonoras gravadas e, sobre todo, recollidas con tanta precariedade, hoxe en día acaban sendo, pois, unhas desas pezas básicas, unhas desas melodías clásicas no repertorio de toda esta xeración. Hai unha jota, que é a jota de represas, que se, digamos, compuxo Antonio Represas de Pontareas, Marreco. Esa jota é un referente hoxe en día, de tal maneira que de Pontareas non somente salían as gaitas de colores, senón tamén que foi unha escola importante. De feito, artesanos que utilizaron a Pontareas como un referente para a construcción de gaitas. Os primeiros galegos en participar no Festival Intercéltico de Lorient foron os lugueses de Fuxan os Ventos no 1978. A partir de entón, as visitas de artistas galegos convertéronse en algo habitual nesa cidade do noroeste francés. Xa con 15 me vexo no Festival de Lorient en Bretaña, 15 anos, imagínate, descubrindo todo o mundo novo e de novas sensacións e sobre todo o dato co que me quedo, que eu era moi novo para decatarme dese dato, pero si co paso dos anos sí que me din conta, que era esa profesionalización que tiñan os músicos bretóns, os músicos irlandeses, escoceses, e que nosos galegos non tiñamos. E aí, claro, empezas a coller amistad con xente da túa propiedade que xa son casi profesionais da música de raíz que eles estaban facendo. E nós tomamos ese mismo... Dixemos, por que non? Se os gaiteros de Sotelo puderon facelo, por que non retomalo agora? A xente queda encandilada daquela música, daquela historia, daquelas florituras, daquelas maioretes. Claro, sin saber, por exemplo, que as paibanzo, non sei como se chaman, os bogadús e tal, son realmente grupos militares. Os escoceses son levados perfectamente á morte, e os irlandeses, con punteiros de gaita absolutamente diseñados iguais por un músico de Centro Europa, e son levados á morte con música de gaita. En Lorient, nós temos visto que a maior parte da xente que viña de grupos de gaitas escoceses eran militares. É dicir, e había ademais unha corriente, conocía xente que facía folclore escocés ou folclore irlandés distinto, e decía que en Escocia que se tocaba a gaita unha sola gaita cando se facía baile tradicional. Claro, é que aí xa se mistura, e a partir de aí ese sonido encandila. A opinión dos artistas, dos músicos galegos sobre o Festival de Lorient nunca foi unánime, pero isto hai excepcións. Hai xente que sempre sentiu verdadeira devoción e fascinación polo Festival de Lorient. Un deles, pois, un músico moi singular, do Caurel, que comezou a desenvolver o seu traballo artístico e creativo en Barcelona, creando ali un importante grupo de gaitas, e que logo acabaría, na década dos 80, regresando a Galicia, concretamente a Ourense, e montando ali unha famosa, popular e, sobre todo, moi recorrida polos lugares, polos países que ten visitado, banda de gaitas. No castillo de Edimburgo estudias a gaita
profesionalmente. Entonces a Liga de Banda de Gaitas de Escocia está en mans de militares, xente retirada. Digamos, ese contexto contribuiu a valorar a imaxe do gaiteiro. Está claro que as primeiras escolas de gaitas serias do mundo pois empezaron a aparecer en Escocia a partir do século XVII. Justamente isto pois tira moito en Galicia, digamos, o desarrollo da gaita en Galicia tamén estuvo bastante mediatizado por ese nivel recoñecemento que tuvo en Escocia e en Inglaterra. O 5 de febreiro de 1990, don Manuel Fraga toma posesión como presidente de Galicia co desexo expreso de xuntar o maior número de gaiteiros na Praza do Obradoiro. A esta primeira convocatoria acuden uns 300 gaiteiros, un anticipo do que haberían de ser as próximas. O mellor estaba por chegar. É o Fraga que consigue facer a síntese entre o folclore do país e os contidos políticos e ideolóxicos daquel galeguismo moderado que tiña que sementaba nostalxias, non? Por todas partes. É dicir, soubo conectar esas dúas cousas. Non estades aquí por ideoloxías ou disciplinas de partido, senón porque sentides unha Galicia máis grande. O dos gaiteiros é unha imaxe que nas Illas Británicas causou asombro, decir, sí, moi a favor. O aquel antigo ex-embaixador de España en Londres que o vían agora co bombín, no? Co paraguas e o bombín a rentas da estatua de Winston Churchill, víano agora con centos de gaiteiros e miles de persoas aclamando na Praza do Obradoiro de Compostela, porque si algo era coñecido de Galicia era Santiago de Compostela, non era outra cousa. É dicir, desde os países nórdicos hacia abaixo, toda esa franxa do Atlántico europeo, é dicir, Compostela ten un lugar, é recoñecido, non? A xente que ten certa idea do que é Europa. E Fraga estaba no seu escenario. Esa imaxe combinada co seu discurso ideolóxico era perfecto, era perfectamente asimilable fora. É moi vendible, moi comercial, políticamente comercial, claro que sí. Eso hubo aproveitado. Derantes da impresionante fachada do Obradoiro, diaste deste grande arco que celebra o triunfo universal da humanidade. Fronte a esta escenografía pétrea levantada cara ao ceo polo xenio barroco de Fernando Casas Novoa, eu quero lembrar a Rosalía de Castro, verdadeiro muller símbolo da nosa terra. Está claro que xuntar 3.000 gaiteiros en cuestión de días non é fácil. E entón, cando Xosé Luís Foxo ve a súa oportunidade. El conserva esa fascinación que dende sempre mantivo polo Festival del Orién, onde vía aqueles grupos formados por centos e centos de gaiteiros que desfilaban casi de xeito militar. Fraga naquele momento quería milleiros de gaiteiros e Xosé Luís Foxo era a persona que podía xuntar en cuestión de días esos máis de 3.000 gaiteiros. Se soan os roncos, imos interpretar o himno do Antergo Reino de Galicia 2 veces. Referencia, contamos 3 e iniciamos. 1, 2, 3... Nos fixamos unha versión que non fomos únicos, digamos, da gaita, a gaita que se denomina marcial,
Aquí esta gaita utilizaron na zona da Limia, o Basadre de Guntín na súa época tamén construiu gaitas desa forma, Antón Corral tamén fixo gaitas desta tipoloxía, pero na Escola de Gaitas aquí a través da Real Banda démoslle unha nova dimensión, xerou esa polémica, esa guerra das gaitas, que, bueno, creo que é bom. Non estou de acordo coa gaita marcial, polo feito de... En fin, é unha colocación tipo gaita escocesa, nada máis. Quero aclarar que, claro, que non é unha gaita escocesa. Hai xente que, non é unha gaita... É unha gaita galega, pero en vez de ir a ronquilla e chillón aquí, pois van posto tipo abanico. Bueno, porque era máis espectacular. Digo, bueno, vale. Nos anos 93-94 tuvo un boom, chegou a haber hasta 150 bandas de gaitas dese novo formato. Hoxe en día hai unhas 20, o sea que o fenómeno claramente pois caeu en desuso, e é algo que sempre estuvo aí, de vez en cuando rexurde a polémica, pero nada máis. Xa me preocupa un pouco porque non hai críticas. Cando algo está moi vivo, pois sempre ten que xenerar polémicas. Entonces sempre me gustou que houbera esas diferencias. Aparte, se algo facemos mal, sempre nos informan, porque as críticas, igual que en política, son boas. É unha gaita de buxo, e xa non ten color de buxo, porque pasou por encima deste punteiro máis de 200 anos, me mantén este matiz do barroco, esta forma estética, pero o máis importante que ten é o son. Se Luís Foxo, bueno, en fin, amigo personal, xa, e un gaiteiro, o que pasa que aí cometeu, eu creo que un grave error, eu digo moitas veces, e eu sigo dicindo, eu sigo criticando, que non era necesariamente facer eso, non? Fixo unha labor da gaita realmente importantísima, que eso non lle pode quitar nin absolutamente nadie. Fixo unha escola de gaitas en Barcelona enorme. Había máis gaiteiros en Barcelona que aquí en Galicia, naquela época. Tamén aí polos anos 70 e pico, 80, non? E entón, despois viñera aquí para a Diputación, non? E tal, empezou normal. Entón, foi un ano a Lorien, invitado, ca banda que tiña na Diputación, e aí foi donde cambiou de idea, non? Claro, viu aquilo, viu as bandas escocesas, tamén as vin eu. O tema veo porque, claro, era máis, como se chama, máis vistoso, digo, era máis vistoso o neno, pero eu creo que a gaita galega, tal como é, ou tal como a coñecemos, creo que non desdice para nada. A polémica habería de traspasar as fronteiras de Galicia. Desde as terras altas de Escocia, o exdirector do Museo da Gaita de Edimburgo, Hugh Chipp, observaba a guerra das gaitas de Galicia dun xeito distante, como quitándolle importancia ao asunto. Unha actitude moi británica. I don't think to any cultural traits, cultural characteristics that say a Highland bagpipe is adopted in Galicia. I think it's ephemeral. It's just a temporary phenomenon, and it doesn't in any way threaten any Galician tradition. It's so curious, isn't it, the way that the Scottish bagpipe has, as I've suggested, it's been an instrument of empire. Hence, it becomes a bagpipe in India and Pakistan. It's very successful in Australia and New Zealand. It's very successful in North America and other parts of Europe and the world. What is very curious to me is the way that the Scottish bagpipe has been adopted in Brittany. And I feel a certain inner satisfaction that Galicia has not adopted a Scottish bagpipe, but has held out with its own gaita. I think this is very important. When I was young, all the bagpiping in Scotland was in the army, and there were a huge number of pipe bands, and there was a hugely military emphasis. All the music was very typically in military rhythms, marching rhythms and so forth. But now that's changed. People have lost interest in that.
there is, it has to be said, there is still a touristic value in the marching band. And you know, everybody loves a pipe band coming down the street. But musically, you just get fed up with it in the end, because, of course, the drums eventually dictate everything. And having played bagpipes for many years myself, I've now got tinnitus in my ears from, I think, the harshness of the drumming in bands, as well as the loudness of say 12 pipers in a leading band. You want to produce volume. That volume ultimately destroys your hearing. And in the old days, it wasn't acceptable that you wore ear guards. You had, because that prevented you getting the proper tone when you were tuning the bagpipe. So I'm a victim of the drumming. Os 80 e os 90 foron anos de mestizaxe cultural, nos que a gaita galega viaxou por escenarios internacionais e fusionouse con instrumentos e culturas diversas, aínda que soubo manterse fiel á tradición do país. Somos un país particular, porque non todos os países teñen esta devoción pola música tradicional e esta devoción pola súa música patrimonial e esta devoción por crear desde ela e desde os seus instrumentos patrimoniais tamén, non? E isto é algo que se recoñece fora. Cando ti vas por aí a tocar a calquera lugar do Estado español ou alén das fronteiras do Estado, pois hai xente que, bueno, recoñece que Galicia é unha verdadeira potencia desde o punto de vista da creación e da música patrimonial. Temos unhos artistas e unhas artistas a nivel global, digamos, na industria e internacionais, que son de verdade un referente para a cultura, tanto ten de world music, pa música temos a Carlos Núñez, Cristina Pato, Uxía Senlle, pois xente emerxente, pois temos, es que non me quero, es que mal, claro, a ver, Berrogueto, que teñen que volver, etcétera, máis xente que xurdirá, que realmente hai, o sea, son un puntazo na industria. Hemos tocado por 4 continentes, en países tan diversos como, bueno, desde Oriente Próximo, en África, toda Europa, por supuesto, en América, en México, en China tamén. Entonces, realmente, eu creo que a sensación que dá estar viaxando continuamente e coñecendo tantas culturas diferentes, chega un momento que volves ao inicio do círculo e realmente donde ves que está o gran segredo é na túa propia música, na música de raíz. E creo que tanto a Mercedes, que ademais son un tremendo admirador de todo o que fai Mercedes Peón, e creo que os dous tuvemos esa visión de experimentar, de buscar e de por que non vou facer isto, por que non vou utilizar a música electrónica, pero non a música electrónica ao uso, sino voulle dar unha volta.